Saudos, señoras e señores, en Entre Nós hoxe damos a benvida a membros do colectivo veciñal O Carballiño, como son o seu portavoz, Gonzalo Rodríguez Conde, e ao seu vicepresidente Camilo Prado. Moitísimas gracias aos dous por atender a nosa chamada, porque despois de todas as festas, tendo en conta que están a organizar esa comida de Ano Novo tan importante para todos os socios, non? Os socios e amigos, e a familia, ao final, porque é unha gran familia o colectivo veciñal. Camilo, como está? Bueno, pois moi ben. Estamos aí preparando xa a comida para o sábado, para o día 11, un ano máis. Ogallá sigamos así neste... Moitos anos, claro que sí, Camilo. Nestas reunións, hai moitos anos, aunque algúns xa nos deixaron, pero, bueno, eu sei que estarán nos vendo. Sí, seguramente estén disfrutando ese día tamén. Un abrazo a todos. Bueno, entonces eu, desde aquí, quería fazer unha chamada a todos os socios. Todos os socios é que a xente que queira vir á comida, pois non ten máis que falar con nós, facerse socia, e nós aceptamos a todos, non? Entonces esperemos que a xente acuda, como todos os anos, para pasalo ben. Ancos reis non trouxeron alá... Este ano os reis foron un pouco exquisitos. Pero, bueno, de todas maneiras, nós seguimos sendo os mesmos, ogallá disfrutemos como todos os anos. Que así sea, Camilo. Gonzalo, como está vostede? Bueno, pois aquí andamos, luchando día a día. Eso é moi importante. Vostede sabe ben que todo o que se leva conseguido tanto no colectivo veciñal como noutros núcleos é por ese esforzo, non? Bueno, eu traballo día a día escoitando aos veciños e tratando de transmitir a aqueles que teñen responsabilidade de gobernar as inquedanzas que teñen os veciños, non? Tratamos de mellorar a calidade de vida dos veciños e, bueno, nos sentimos orgulloso e aproveito este medio de comunicación para felicitar a Camilo, porque a verdade é que é todo un escudo deste colectivo, está traballando día a día e está sin límites de horas para atender aos veciños e ao mesmo tempo organizar unha comida como é a comida do Ano Novo, non? Unha comida que xa é un referente despois de 22 anos neste colectivo e cada ano que pasa pois se vai mellorando, somos máis, quero lle dar dentro do traballo que levamos todos, Camilo pois é o que está sempre á cabeza deste traballo, non? Agradecerlle enormemente como fundador e como portavoz pois que este colectivo cada día pois é máis grande. Gustaríanos, Gonzalo, facer un breve repaso para informar a xente de que o colectivo veciñal O Carballiño é un colectivo aberto, que está aberto pois a todas esas persoas que queiran formar parte del, non? Facéndose socias ou socios. Cales son eses requisitos, Gonzalo? Díganos un pouco que é o que ha de facer a xente. Este colectivo veciñal naceu ca intención de acoller a todos e a todas as ideoloxías políticas. Aquí non se exclue a nadie, cabemos todos, independentemente que cada un pense como il queira pensar, por nada máis dirixirse a nós, como ben dicía Camilo, e acreditarse que o seu DNI, se ten interés de facerse socio, pois incorporalo unha vez máis a este amplio colectivo veciñal que despois de 22 anos aquí estamos e penso que non estamos desaparecidos, estamos traballando día a día, como dixen antes, e que a intención de mellorar a calidade de vida. Camilo, onde vai a ser esa comida de Ano Novo do colectivo veciñal O Carballiño? Este ano tiñamos a idea de facela no Esclavo, pero, bueno, acordamos de faela abaixo no Esclavo, tocarálle a próxima que se faga. Porque sempre intentan darlle un pouco a todos os do Carballiño, non? Aos negocios que hai no Carballiño. A todos, non? Entonces, pensamos, ainda non falamos, pero pensamos a próxima comida, que sería a dos enamorados, o día do San Valentín. Que xa está aí. Vamos... Que xa está aí. Prepararnos para facela. Aquí o jefe, pois, é o que máis
dirixei a... Pero esta comida de Ano Novo quedamos en que vai a ser no derbi. No derbi. No derbi, sí. O vindeiro sábado, a que hora vai a ser? Ás 2. Ás 2 da tarde, Ás 2 como da sempre, tarde, non? sí, Para o funcionamento, a compra dos tickets, das entradas, como funciona? Estamos desde as 10, 10 e cuarto, 10 e media, hasta as 11 e media na cafetería Naila. Ajá, aí poden ir todas as persoas que estén interesadas, calquer día. Sí. E se alguén pudera vir, hombre, tamén se lle dá o propio día, a mañá antes de nós estaremos ali, pois, sobre a 1:30, para se algún e se algún rezagado non se acordou ou non pudo ir, tamén se lle... Exactamente. Todo o mundo ten cabida. Non hai problema. Camilo, canta xente houbo ano pasado? Non sei se lembra vostede. Pois o ano pasado era sobre 180. 180 persoas Sí, para recibir o ano Sí, novo, sobre non? 180. Sí, eu sei que estábamos aí cerca dos 200, sí. Este ano Pois vamos este a ver. ano seguro que aumenta un pouquinho Home, ainda. esperamos que a xente pois cumpla, máis a xente nos está contenta e nos tratamos sempre de que estén contentos. Gonzalo, fai pouco que tiveron un viaxe, non? Un viaxe ao sitio magnífico que todo o mundo, do que todo o mundo fala, que foi Vigo para ver esas luces do Nadal, non? Contenos como foi. Bueno, ese viaxe non se produciu non se debido a que produciu. cadrou cos días de temporal, non? Hai xente maior e a verdade é que o suspendemos, non? Esperemos que para o ano, pois... Pero xa o suspenderon definitivamente, posto que agora xa rematou... E hai persoas maiores, o tempo non axudou nada, pois preferimos tamén non arriesgar porque, bueno, tamén era un compromiso para nós, non? Despois de experiencias anteriores. Sin embargo, era un viaxe moi demandado, non? Por os veciños. Sí, tiñamos un autobús e casi non nos chegaba xa un microbor máis. E, bueno, para nós era todo unha ansia, unha gana de levar a veciños de Carballiño, que tiñamos moitos para ir ver o alumbrado, non pudo ser. Non pudo ser. Nos comprometemos a que para o ano que ven, se a climatoloxía nos axuda, será cumplida a ilusión, non? Esperemos que sí, porque este ano a verdade está sendo a climatoloxía un tanto peculiar, porque xa levamos tido de todo. Gonzalo, gustaríanos falar pois un pouco da problemática dos veciños, non? De todo que... Porque o colectivo veciñal é moi importante tamén, que non só fan festas, se unen, que está moi ben, porque sea a unión de unha gran familia, sino que teñen moitas preocupacións por os veciños, por as carencias, por todo o que está acontecendo, e sobre todo por esa calidade de vida dos veciños que sexa mellor. Fálenos un pouco da problemática que existe agora mesmo, según o colectivo veciñal. Xa que falaches de festas, este pueblo está sendo un pueblo de festa, non? E está ben que este pueblo teña festa para ben dos nosos negocios, pero ao mesmo tempo sin esquecer os direitos dos veciños. E levamos tempo con unha serie de reivindicacións. Eu personalmente falei co alcalde, unha ruptura enorme que hai no barrio de Flores, e non estamos falando dunha calle calquera, que estamos falando da calle principal que vai xa a fonte, con un socavón tremendo. Botou 2 meses sin señalizar na propia curva. Non pasou nada porque Dios non quixo. Despois de tantas demandas veciñales, se lle puxeron unhas planchas, como 5 ou 6 planchas de ferro, donde é lamentable que veciños vayan todos os días ao concello dicirlle que non poden descansar nin dormir nas súas casas porque en cuanto pasan os coches aquilo é un ruído tremendo e non se lle atende a demanda destes veciños. Non entendemos como, despois de 3 meses que ese socavón leva ali, despois de nós haber falado co alcalde fai 2 meses e medio, que sí, que se iba a fer palmes, aquí todo é palmes. Entonces, tramitimos unha demanda máis, xa faguemos pública, dos nosos veciños, por favor, que arreglen eso. Sabemos que non estamos en campaña electoral. Seguramente, se estuéramos en campaña electoral, estaría eso máis que arranxado,
pero ao mesmo tempo temos que mirar tamén polo descanso dos veciños, que de noite e de día é un tremendo, un trun, todos son chapas e o socavón ali está, non? E ese é nadie nos pode criticar de que estamos, porque lle dimos tempo, levamos 3 meses, falamos co alcalde. Sí, Cal foi a resposta do alcalde, Gonzalo? Que se vai arreglar Palmés, pero levamos 3 meses. Non pasa un barrendeiro por ali, pasa de vez en cando. O barrio de Flores está totalmente olvidado. E lle teño que recordar ao alcalde. Desde fai tempo viña presumindo que tiña un gran proxecto para o barrio de Flores, o casco histórico do Carballiño, e digo eu, onde vai ese proxecto? Onde está ese proxecto que o alcalde tiña para o barrio de Flores? No barrio de Flores se fixe unha inversión fai ano e medio, un Orbolardos, iba a ser zona só aos residentes, fixes unha inversión, aí está, sin tomar medida ningunas. Se lle iba a entregar un mando, porque recordo que xa os veciños tiñan un mando do anterior Bolardo, se lle iba a entregar a cambio un polo outro, ao día de hoxe non hai unha solución. Onde está o alcalde? Onde está o concelleiro de obras? Por certo, sigo insistindo na limpieza do barrio de Flores. En barrio de Flores, en tempo de verão, é necesario lavar algunha calle a presión, non só na calle principal que se vexa, porque todos sabemos a festa que hai ao fin de semana no barrio de Flores. Tamén haberá que pasar unha mangueiriña, non? E, claro, vimos como na campaña 2 meses antes había barrendeiros, cada 2 metros había 3 ou 4. Obreros, todos os días non collíamos na calle con obreros, un socavón que non pasa nada, porque Dios non quere, ali está o barrio de Flores. Faguemos un chamamento á responsabilidade do señor alcalde, porque o tempo dos besos na calle xa pasou. Hai que ir aos feitos, Esta é unha demanda máis que non a digo eu, a dicen os veciños de Flores, e aí está, non? Depois, entre outras cousas, como podemos comprobar, como houve un temporal que nadie é responsable dese temporal, só a naturaleza, pero sí é verdade que os políticos están para asumir responsabilidades. En todo caso, podemos comprobar como alcaldes da provincia de Ourense, donde quedaron sin luz, contrataron grandes generadores. Pero contrataron grandes generadores despois de demanda a Fenosa de reivindicacións, donde Fenosa costeou o gasto dos generadores, donde veciños estuveron totalmente con luz. Podemos comprobar, eu padecí nas miñas carnes, que na miña zona botamos 3 días sin luz, aí é onde un político ten que asumir a súa responsabilidade. Depois podemos comprobar como a alguén se lle anduveron ofrecendo pequenos generadores. Outros estuvemos 3 días cos congeladores daquela maneira, a 100 para arriba e para baixo. Un político ten que estar ás verdes de armaduras. E aí é onde hai unha gestión política. Podemos comprobar estes días, ou podemos comprobar os veciños da carretera de Pontevedra, o día de hoxe que levamos 4 días sin luz pública. Ali está os veciños, non si pagar a contribución e podendo pagar a máis alta, non pagamos a máis baixa. Ali estamos pagando os nosos impostos e levamos 4 días sin luz pública. Quen é o responsable? O grupo de goberno. Donde está o Concello de Obras? Donde está o señor alcalde? Porque, repito, o tempo dos besos acabou. E os besos tamén conforman un hoxe, pero mañá non. Entonces o que pedimos son servicios día a día e os veciños teñen que ter, para eso pagan os impuestos. Como outro tipo de reivindicacións que temos, nos están pedindo, na calle principal, se retiraron 2 bancos na cima da calle principal. Hai veciños que nos están pedindo que se repoñan. Eses bancos se quitaron para que se montaron a terraza. Por certo, o tema das terrazas, a non nos vale que se quita un comunicado despois da temporada de verão, desde que pasou, dicindo que as terrazas non se van. Non, mire, ese comunicado hai que fagelo ao principio. É fazer un seguimento das terrazas, porque todos temos que vivir, todos temos que convivir. Os negocios teñen que ganar cartos, pero que non lle podemos, porque uns poucos ganen cartos, os veciños de Carballiño non van a padecer que teñan dificultades para camiñar, como terrazas no medio da calle, e eu penso que hai un lugar, hai un espacio, bueno, arrimalos un pouquiño que quede o centro da calle para que os veciños poden disfrutar. E estes son o día a día que nos transmiten os veciños, e o queremos transmitir ao grupo de goberno, xa públicamente, porque vemos que non hai forma de que nos fagan caso. E a min, e este colectivo, de nada lle vale, ganamos por maioría. Outros ganaron por maioría, están onde están. Que non se preocupe que isto non é de vítima eterna.
Aquí hai un tempo para cada un e nada máis. O que pedimos son servicios para os veciños e se temos que aplaudir aquilo que se faga ben, vamos a ser os primeiros, iso que non quepa a menor duda. A verdade é unha exposición amplia para os veciños, porque, como lles decíamos, non, Camilo? Sí. O principal son os veciños, o benestar dos veciños, non? Porque, gracias aos veciños, os políticos están onde están. É unha cousa que todo o mundo non fai falta saber moito, vamos. O que di aquí o compañeiro Gonzalo ten toda a razón do mundo. É que é así. É así. Hai que mirar onde están os fallos e o que di dese burato que hai ali que anda a Fonte de Flores, esa verdade é que é un escándalo, Isso é un escándalo, porque hai veciños que de noite non pegan ollo, porque pasa o coche por derriba das chapas e eso parece que como se houbera un temblor de terra. E eso, como di aquí o Gonzalo, xa vamos para 3 ou 4 meses, que non son 3 ni 4 días. Eu non sei que pasa aí, a verdade é que non sei que pasa aí, para iso non está solucionado. Non sei. É un problema que bueno, vamos a seguir insistindo no tema, pero depois é lamentable e nos faguemos unha pregunta: onde está o gran Partido Popular? Onde está o Partido Popular? Ten que ver estas cousas como vemos os outros. Onde está este partido político? Que se deixe de formar unha UTE como ten co grupo de goberno, porque o señor Perea se aparece máis o portavoz do grupo de goberno, pero a nos o que nos interesa é o día a día, os servicios para os veciños. E estas son cousas onde teñen que estar os partidos políticos. E desde aquí lle mando un mensaje: vamos a defender o direito dos veciños, sea desde onde sea, para ben de todos. E nada máis, a fazer un Carballiño, pois un Carballiño que sea digno, que sea... nos estamos referindo a unha calle céntrica, a baixada a Flores, con un negocio que acabamos de pasar unha temporada dese negocio, que como foi Navidades, Reyes, donde circula moita xente por ali, donde nesas chapas, se vas camiñando, podes resbalar. Unhas chapas que os coches, cando pasan por ali, incluso as deslizan, as levan. Esperemos que non pase nada, que vamos a ver, se pasa algo despois aquí non é botar balos fora. E pedimos unha vez máis, por clemencia, ao grupo de goberno e ao señor alcalde, de que Palmés xa non vale. Isto xa é cuestión dun día para outro, porque senón teremos que tomar algún tipo de decisión. Para iso estamos os colectivos veciñales. Perfecto. Pois rematamos a nosa entrevista, pero gustaríame que fixeran esa invitación, calquera dos dous, o que queiran, a esa comida, non? A esa comida de Ano Novo que se organizará para o vindeiro sábado. Bueno, Camilo é a persona que ten que facer o chamamento. Desde aquí, para un chamamento a todos os socios, que non falten. Vamos a pasarlo ben, incluso houve algúns que anteriormente non lle gustaba moita música que traíamos, pero desta vez vai haber un... Vaise cambiar a música. Sí. Podemos dar o adianto ou non? Ou é secreto? Non, secreto non é, pero de todas maneiras é unha boa música. Bueno, pois está prometido, así que teremos que todos a mirar que música é. A todos os socios, e os que non son socios, volvemos a repetir que nós estamos abertos a eles. Poden ser socios, falar connosco, como di aquí Gonzalo, traen o DNI e punto. Van ser socios, entran na comparsa deste colectivo veciñal do Carballiño, que son 22 anos, que 22 anos é moito traballo e moito esforzo, e moito escoitar, sobre todo, non, Gonzalo? Moito escoitar os veciños e moito intentar subsanar esas carencias que teñen os veciños, non? Bueno, ao final é un traballo que che queda a gratificación da xente de habelo feito, independentemente que outros te critiquen, nós estamos ao noso que o que nos avalan os veciños, e nada máis, tratar de transmitir aquilo que como dixen antes, que eles nos reivindican, e bueno, que se cumpla para ben de todos, non?
Moitísimas gracias aos dous, Gonzalo, Camilo. Desde a nosa canle de televisión, desde Badal Novas, queremos agradecer enormemente e dar os parabéns por ese traballo tan ben feito durante tantos anos. Que sigamos outros tantos, si pode ser. Tamén do colectivo veciñal O Carballiño vos queremos felicitar nesta nova andaina. Para nós sabes que é unha satisfacción verte a ti como a cabeza deste gran proxecto e que contes connosco para todo aquilo que necesitas. Sei, no, Gonzalo, e unha vez máis teño que estar eternamente agradecida tanto con Gonzalo como con Camilo. Moitísimas gracias aos dous. Gracias a todos vostedes, como sempre, pola súa atención. Sigan entre nós.